Esta é a terceira palestra dentro do ciclo de decrecemento organizado polo Ateneo Atlántico de Vigo e a Rede para o Decrecemento de Eo-Navia, Galicia e o Bierzo, e conta con dúas persoas relatoras que se complementarán na exposición sobre a tecnoloxización e decrecemento que abordará Xulio, e minería extractiva e de terras raras, que sería a parte de Yolanda. Como presentación relatarei somente un pequeno resumo do currículum de ambos relatores para deixarlle o máximo tempo posible a eles para que traten o tema que nos ocupa. Empezamos co currículum de Xulio Carmona Barrios. É coordinador da Área Confederal de Digitalización e Contaminación Electromagnética de Ecologistas en Acción e tamén é coordinador da Moratoria polo 5G, licenciado en Antropoloxía Social e Cultural, especialista en Enfermería de Saúde Mental e en Enfermería do Traballo, máster en Drogodependencias e experto universitario en detección e intervención na adicción ás novas tecnoloxías. Por outra parte, Yolanda Mato, que traballa como investigadora do Grupo de Investigación Vitraga da Universidade de Vigo, é licenciada en Traducción e Interpretación tamén pola mesma universidade, máster en Edición, ten un diploma de Estudos Avanzados de Traducción e certificado de Actitude Pedagóxica, ademais de traductora literaria e intérprete xuramentada. Eso veremos logo en moitos datos que aporta no traballo que mandou. Yolanda Mato é veciña de Froxán, de Lousame, e ademais de investigadora, traballa como editora e traductora de libro infantil e ela é parte do padroado da Fundación Montescola, que é unha entidade de defensa e restauración ambiental que apoia a conservación comunitaria dos montes, desvela a problemática do extractivismo, crea materiais educativos e documentais, como por exemplo Sanfid 900, 1960, ao tempo que desenvolve accións xudiciais e administrativas. O traballo desta comunidade de montes é recoñecido polo ICA Consortium, Programa das Nacións Unidas para o Medio Ambiente, outorgado pola xestión comunal que compatibiliza a xestión do monte coa preservación dos seus recursos naturais. Como parte de Montescola, Yolanda participou na creación dos materiais educativos sobre os impactos da minería, por exemplo, A mina contamina, premiados pola Universidade das Nacións Unidas en 2019-2020, en calidade de proxectos innovadores de educación para o desenvolvemento sostíbel. Esta iniciativa sensibilizadora social está dirixida á poboación infanto-xuvenil e trata dos conflictos e impactos ambientais e socioeconómicos asociados ao extractivismo mineiro e inclúe un bloque de 10 actividades didácticas pensadas para traballar individualmente, en familia ou en grupos. A súa intervención dentro do ciclo de crecemento, a de Yolanda, vai a expoñernos cal é a situación actual dos límites planetarios recoñecidos para conservar o espazo seguro para o desenvolvemento humano e a vida no planeta e fará un repaso en cifras dos requerimentos tecnolóxicos actuais e futuros da cuarta revolución industrial e de como ese crecemento e extractivismo feroz é incompatible coas reservas de materia prima e os impactos medioambientais para a propia saúde. Examinará a deriva extractivista da Estrategia Europea Green Deal e como os seus impactos sobrepasan os límites biofísicos do planeta e a necesidade tamén de reavaliar os camiños e alternativas que están manexando os gobernos e os políticos neste momento. E Xulio expoñerá en cuestión, o poñerá en cuestión, mellor dito, o novo ciclo productivista que é insustentable da cuarta revolución industrial, as redes 5G, a Internet das cousas, Big Data, inteligencia artificial, robotización, que lonxe de ser inocuo, é materialmente insustentável. Preséntanlo como un binomio publicitario verde e digital, pero non é así. E entón encubre o impacto exponencial no eido ambiental, da saúde e do control social, afondando na actual crise económico e ecosocial. E como non quero facervos perder máis tempo, Comentar únicamente, antes de que empece a tomar a palabra Xulio, que xa vai a ir a continuación do vídeo de Yolanda, tres preguntas que lle fixemos desde as organizacións o non poder estar ela aí presente. Responde ao final do vídeo, por exemplo, empezan as respostas a partir do minuto 33 máis ou menos. Unha das preguntas foi como incide a minería na contaminación ambiental e biolóxica na saúde. Outra, cales son as principais contaminantes en Galiza e no mundo. E outra, que alternativas hai ao extractivismo. Xa a renglón seguido da exposición no vídeo vai a dar as respostas a estas tres preguntas que a organización Ateneo Atlántico e a Rede para o Decrecemento lle fixemos. Xulio, tes a palabra e o control ata o final. Bueno, pois grazas primeiro a Remedios por todo o traballo e esforzo na montaxe destas jornadas. Grazas especialmente ao Ateneo Atlántico e á Rede polo Decrecemento polo convite e sobre todo por axudar a crear un debate, un espazo de debate e reflexión ante un sonambulismo tecnolóxico global onde a hiperdigitalización e a hiperinformación da sociedade en todos os eidos da vida vaise impoñendo dun modo acrítico e sen debate, como si fora algo natural e propio do progreso e da evolución humana. A intervención de hoxe terá estos dous momentos que comentou Remedios e eu comenzaría, pues, facendo esa introducción ao mundo da digitalización e tecnoloxización da cuarta revolución industrial, centrándonos especialmente no 5G e o seu mundo cos millóns de aparellos conectados entre sí que conleva. Ben, a técnica e a tecnoloxía non son neutrais, son froito dunha decisión política que modela a forma de organización da sociedade e dos seus valores. Tamén modela a relación co medio ambiente, o tipo de enerxía que utiliza, o coste climático, o seu comportamento, o conflicto coa saúde, o tipo de educación, o tipo de consumo, o tipo de transporte, de comunicación, de cultura, e tamén ten que ver coas liberdades. Por iso, hai que valorar os seus efectos secundarios non previstos, o seu coste enerxético e de necesidades materiais, as condicións do seu proceso de produción, a xeración de residuos, o seu uso perverso de control social e o grado de impacto global. A cuarta revolución industrial, a rede 5G, Internet das cousas, Big Data, inteligencia artificial, robotización, coche eléctrico, etc., é presentada polo Foro Económico Mundial, que é a plataforma que representa as multinacionais máis importantes do planeta, nos presenta esta cuarta revolución industrial e os seus principios, que en gran medida están recollidos no Pacto Verde Europeo como unha solución tecnoeconómica liberadora global cara á situación de emerxencia climática que realmente crearon eles mesmos. Este novo ciclo productivista insustentável ligado á economía digital vístese de verde e preséntase como inocuo e inmaterial para encubrir o seu impacto exponencial no eido ambiental, da saúde e do control social. O propio Alto Consello polo Clima de Francia xa solicitou en 2020 no Senado francés a necesidade de avaliar os impactos sanitarios, climáticos, de consumo enerxético e sociais antes do despregamento do 5G. Imos a mirar un pouco así, de un modo introductorio, qué consecuencias encontramos ou hai que explorar en este tipo de tecnoloxías. A nivel de avaliación de riscos, que pasa co 5G? Pois resulta que o Plan 5G e os seus proxectos pilotos non atenden a avaliación ambiental nin ao principio de precaución, como ben subliña no seu dictamen de 2019 o Defensor del Pueblo a nivel estatal. Ou como alertan colexios médicos como de Suiza, de Chipre, de Viena, de Turín, de Santa Clara en Estados Unidos, como Asociación de Medicina Ambiental de máis de 25 países, Como institución de investigación do cancro como o prestixioso Instituto Ramazzini en Italia ou ALTAC a nivel europeo, asociación profesionais e organismos públicos de saúde, medioambientais, de protección radiolóxica, de defensa do clima, en Francia, Rusia, Chipre, Rumanía, Holanda, etc., así como de miles de científicos e profesionais da saúde que tomaron posición en este tema. E que pasa a nivel enerxético? Bueno, pues resulta que a tecnoloxía da información e a comunicación, a medida que aumenta rapidamente o emprego dos seus dispositivos e dos seus servizos, tamén aumenta a nosa demanda de energía para a fabricación tanto destes dispositivos como da electricidade para alimentar os elementos implicados, como centros de datos, que son grandes devoradores de enerxía, as antenas e todos os dispositivos, incrementando as emisións de gases de efecto invernadoiro e outros contaminantes responsáveis do quentamento global. O consumo eléctrico global das TIC convencionais doblarían dun 10% actual a un 20% en 2025, dato que multiplicaríase coa suma dos maiores requerimentos propios do 5G máis os seus millóns de aparatos interconectados. Unha empresa tecnolóxica, Vertiv, nos daba un dato. A rede 5G podería aumentar o consumo total da rede eléctrica entre un 150% a un 170% en 2026. Este incremento enerxético sería en todo caso insustentable incluso si empleásemos só ao 100% enerxías de tipo renováveis sin traspasar os límites biofísicos do planeta, según nos comenta e según nos justifica diferentes estudios realizados polo Grupo de Enerxía, Economía e Dinámica de Sistemas da Universidade de Valladolid. Os gases de efecto invernadoiro global son o uso da tecnoloxía de información e da comunicación convencionais dobrará o 4% actual a un 8% en 2025, é dicir, como as emisións actuais dos automóveis, e un 14% no 2040, dato que ao menos sería dobrado drásticamente coa conexión de millóns de aparellos conectados ao 5G. Segundo o Instituto de Investigación francés de SIF Project, maratóns en Netflix ou tutoriales en YouTube poderían superar a pegada de carbono da industria da aviación e o uso global de vídeos nun ano supón máis de 300 millóns de toneladas de CO2, que é a mesma cantidade que consumiu o Estado español no 2018. A tecnoloxía do 5G provocará un crecemento exponencial do impacto da tecnoloxía digital cos seus novos usos multimedias sin fíos, como streaming de vídeo HD, de videoxogos, de realidade virtual, e se aplicaría a máxima de que maior densidade, maior enerxía. O Alto Consello para o Clima de Francia xa alertou, tamén no Senado francés no 2020, do aumento significativo das emisións de gases de efecto invernadoiro co despegamento do 5G. A Convención Cidadá polo Clima, organismo francés de carácter consultivo e representativo, propuso nese mismo ano establecer unha moratoria do despliegue do 5G hasta que houvese unha avaliación nos eidos da saúde e do clima. As previsións do extractivismo mineiro recoñecen o papel relevante da digitalización da sociedade no seu aumento global dun 111% en 2060. As novas tecnoloxías multiplicaron a demanda de minerais e terras raras, provocando un aumento desenfreado do extractivismo mineiro, cousa que agora profundizará Yolanda. En todo caso, aquí engadimos que a introducción da tecnoloxía 5G, incluídas as súas antenas, 20.000 satélites iniciais e novos terminais telefónicos, e o seu Internet das Cousas, ou sexa, millón de obxectos e dispositivos conectados, multiplican as elevadas demandas extractivistas da industria digital e das súas consecuencias ambientais, climatolóxicas e sociais. Así, como acurtará inevitablemente a vida útil, entre outros, dos aparellos existentes actualmente, como todos os teléfonos inteligentes que funcionan con 2G, 3G ou 4G. Esta obsolescencia tecnolóxica programada incrementará os refugallos tecnolóxicos, actualmente sobre 7 kg por habitantes, resultando unha auténtica ausencia de lixo electrónico cos novos refugallos contaminantes difíciles de reciclar, entre outras, como fonte de contaminación de augas e de enfermedades. Introduce un hiperconsumismo exponencial con millóns de dispositivos sin fíos na nosa vida cotián que a Unión Internacional de Telecomunicacións proxecta en 1 millón de dispositivos conectados por quilómetro cuadrado. Lonxe de mellorar as condicións sociais da comunidade, o 5G potencia novas necesidades e a dependencia tecnolóxica, introducindo na nosa vida cotiá millóns de dispositivos sin fíos interconectados. Móviles, roupa, zapatillas, cuello de bebé, pañales, electrodomésticos ou frigoríficos para saber se o yogur está caducado, reloxos, persianas, todo isto llegaría a un infinito. A felicidade das nosas vidas reside na acumulación interminable de obxectos conectados. A digitalización da agrogandaria do Plan 5G apoia modelos productivistas insustentáveis que comprometen a soberanía alimentaria. Por outra banda, este novo salto digital provocará, favorecerá un aumento exponencial das conductas adictivas e da dependencia tecnolóxica. Sabedes cantas persoas teñen comportamentos adictivos tecnolóxicos e cantos aumentaron na crisis sanitaria do COVID? Bueno, pois como botón de muestra, o que sí sabemos es que a encosta que coñecemos a nivel do Estado español do 2019 es que de 2018 a 2019 aumentou medio millón de persoas que se consideraba que tenían comportamentos de tipo adictivos tecnolóxicos. Sabedes como afecta o uso indiscriminado da tecnoloxía digital en poboacións vulneráveis como a infanto juvenil? O tempo de exposición e inicio do uso de pantallas asóciase significativamente a un retraso no desenvolvemento cognitivo da linguaxe e das habilidades motoras, así como as alteracións a nivel socioemocional, académico, rendimiento máis baixo, déficit de atención e físico, obesidade, hábitos sedentarios, problemas oculares e osteomusculares, alteración do sono, etc. Diversos estudios salientan a asociación significativa negativa entre o tempo de pantalla e o benestar psicolóxico en nenos, nenas e adolescentes. Problemas de conducta, conductas adictivas, inestabilidade emocional, ansiedade, depresión, hiperactividade. A propia OMS xa incluyó no 2018 a adicción dos videoxogos como unha enfermidade mental. Os diferentes programas de tratamento de drogodependencias a nivel estatal e a nivel autonómico xa estipulan estrategias de intervención ante a presencia importante de conductas adictivas en idades temperás relacionadas co uso das novas TIC, como presenta o informe sobre adiccións compartimentais do Observatorio Español das Drogas e Adiccións no 2020. UNICEF no 2021, no seu último informe que trata este tema, comenta unha frase que é digna de ser escoitada. Entre os 0 e 6 anos de idade, a tecnoloxía xeralmente non brinda vantaxe adicional ao desenvolvemento de nenos e nenas. Ao contrario, o seu uso compite coas experiencias propias da vida que son útiles e enriquecedoras para o crecemento. É o contexto real o que ten que entreter, calmar e estimular a nenas e nenos a esta idade e non a tecnoloxía. Esta UNICEF non o di gratuitamente, sino que recolle os consellos das asociacións e sociedades de pediatría do Estado español, de Estados Unidos, de Canadá, de Italia e Recentemente da propia OMS. Sabedes que a industria digital, ao igual que fixo a industria do tabaco, fomenta as prácticas adictivas? Diferentes expertos alertan das tácticas deliberadas da industria a través do coñecemento da neurociencia encamiñadas a unha satisfacción adictóxena. En concreto, é significativo que os representantes das tecnoloxías digitales, os principais representantes que traballan en Silicon Valley, pois levan aos seus fillos a escolas que non utilizan métodos tecnolóxicos e que utilizan métodos como, por exemplo, o método Montessori. En todo caso, o binomio 5G, Internet das Cousas, culmina un proceso desregulado de dependencia tecnolóxica da vida cotidiana e económica e a través dun diseño adictivo se prevén centos de miles de millóns de novas horas de uso, streaming de vídeo HD, videoxogos, realidade virtual, que se converterán en novas necesidades esenciais para toda unha xeneración. Toda a tecnoloxía ten posíveis usos perversos. Cales son e cal pode ser a súa gravidade? Ata onde podemos evitar individualmente que se leven a cabo? Bueno, pois en este caso, complicado ter unha posición individual que poda frear isto. As entidades tecnolóxicas coñecidas como GAFAM, Google, Amazon, Facebook, Apple, Microsoft, controlan na actualidade as comunicacións dunha gran maioría da poboación. Teñen control sobre a información que as persoas xeran e as poñen aos servicios de fins de dubidosa utilidade social, como a creación de beneficio económico ou a chamada enxeñeiría da opinión. O despliegue masivo de obxectos conectados que van da man do 5G contribuye á captura desregulada de datos persoais, facilitando a monitorización do individuo durante toda a súa vida, algo xamais coñecido ata agora. Ben, sin profundizar máis, iniciamos unha pequena reflexión que despois retomaremos nas preguntas, e es que os procesos de información e digitalización son novos e foron introducidos na sociedade dun modo imperceptível, sin que nos parásemos aínda a analizar como apareceron, en que intereses atendían e que tipo de transformación sociais provocaban, e se foi creando e avanzando dentro dun falso mito do progreso e do chamado sonambulismo tecnolóxico. A cuarta revolución industrial e a economía digital, baseada na hipertecnoloxización e a hiperconexión, busca unha gran aceleración e a desregulación propia dun turbocapitalismo globalizado, contrariamente ao que en verdade necesitamos, de crecer, ralentizar, relocalizar, contraer o metabolismo social, reconectar coa natureza e construir un novo sentido de control das nosas vidas non baseado no consumo de mercancías. Moi ben, pois graciñas pola escoita. Pasamos á intervención de Yolanda. En que hora vivemos, non? Antonio Guterres, o actual secretario xeral das Nacións Unidas, dicía hai uns meses, en 2020, pois dicía que vivimos nun momento no que a biodiversidade está a colapsar, non? 1 millón de especies están en risco de extinción, os ecosistemas están a desaparecer diante dos nosos ollos, estánse a estender os desertos ao tempo que estamos perdendo humidais, e cada ano desaparecen 10 millóns de hectáreas de bosques. Por súa vez, no contexto da pandemia, Inger Andersen e Partha Dasgupta, un economista que posiblemente oíron falar algunha vez del, pois dicían, a causa da COVID-19, dicían que quizás sexa a natureza que nos está a mandar unha mensaxe, non? Unha mensaxe de SOS á civilización humana, poñendo o foco sobre a necesidade de vivirmos dentro dos límites do noso planeta. Vale, tamén no ano 2020 saía na revista Nature, en Scientific Reports, un informe que apuntaban os autores nas súas conclusións que en base ás taxas actuais de consumo de recursos e a estimación da taxa de desenvolvimento tecnolóxico, O estudo mostra que temos unha posibilidade moi baixa de menos do 10%, menos do 10% na estimación máis optimista, de sobrevivir sen sufrir un colapso catastrófico. E apuntaban que só quedan algunhas décadas antes do colapso catastrófico da nosa civilización, non? Xa en 2009, na mesma revista, en Nature, Rockström e outros preguntábanse cual é o espazo seguro para o desenvolvemento da vida humana, non? E estableceron unha serie de límites planetarios nos quais a vida dentro deses límites é segura, é sostible, non? Eses límites planetarios incluían, pois, a perda de biodiversidade, as mudanzas climáticas, os ciclos bioxeoquímicos, os abusos no uso da terra, a acidificación dos océanos, as mudanzas no uso da auga, a degradación da capa do ozono, o carregamento de aerosois para a atmósfera e a polución química. Entón, neste esquema podemos ver na parte verde serían os límites seguros para a vida no planeta, non? E as partes vermellas sería como xa, digamos, ultrapasamos algúns deses límites, non? Pois, por exemplo, para a crise climática, a perda de biodiversidade, que está totalmente ultrapasada. Entón, este é o momento no que nos atopamos, un momento de caos climático e aquecimento global, no que o 1% da poboación máis rica consome o dobre de enerxía do que o 50% máis pobre, no que a pegada material, é dicir, os recursos que consumimos, estimábase que eran 90 millóns de toneladas en 2017, que xa aumentaron o 70% desde o ano 2000, coa previsión de que esa pegada material aumente até 190 millóns de toneladas en 2060, segundo datos da ONU. A extracción de recursos e o procesamento deses recursos é responsable do 90% da perda de biodiversidade e da metade das emisións de efecto invernadoiro a nivel global. E cun crecimento moderado, que está entre aspas, porque, en fin, non se lle pode chamar moderado ante o momento que estamos, seguir crecendo, ni moito menos o 3%, pois, cun crecimento moderado dun 3%, a produción mineira debería duplicarse cada 25 anos. E imos ver agora por que motivo a produción mineira, para seguirmos crecendo, por que a produción mineira se debería duplicar cada 25 anos. Que pretendemos facer? Pois xorde no territorio europeo o coñecido, seguro que oístedes falar, o coñecido como European Green Deal, non? Que é o Pacto Verde Europeo, e que son unha serie de políticas que intentan abordar todos estes asuntos e que establecen varias tendencias. As máis salientables son estas tres: a digitalización, as enerxías renováveis e os vehículos eléctricos. Entón vamos empezar coa digitalización. En 2020 calculábase que había 15.000 millóns de telemóveis no mundo, é dicir, máis do duplo da poboación global. É dicir, que cada persoa tiña polo menos dous telemóveis. Isto é algo que seguramente nos pasa a maioría dos que estamos aquí, ou haberá quen teña un só, ou haberá quen teña tres ou catro. Calculábase tamén que había 2.000 millóns de computadores e que a imensa maioría dos telemóveis se desbotaban aos 2 anos de. Entón, no ano 2007, o lixo electrónico xerado por todos estes telemóveis era de 44 millóns de toneladas ano, é dicir, o equivalente a 4.500 torres Eiffel. E a previsión para 2050 é de 120 millóns de toneladas de lixo electrónico. Só en Europa mándanse para o lixo 160 millóns de telemóveis ao ano. E preguntarémonos, e que ten un telemóvel dentro, non? Pois un telemóvel inclúe ata 50 metais distintos. Entre eses 50, case todas as terras raras que están agora tan de moda, non? Que escoitamos moito falar de que son moi necesarias para seguir fabricando teléfonos, tablets, etc. Os telemóveis absorben o 5% da produción mundial de ouro, prata e cobre e o 20% da de cobalto e paladio. Máis do 40%, case a metade, da produción mundial de cobre, estaño, indio, antimonio e terras raras vai para aparellos electrónicos, neste caso non só telemóveis, sino, pois, computadores, tablets. E máis do 80% do conteúdo metálico de un telemóvel é reciclable. É dicir, máis do 80% Do que ten un teléfono pódese reciclar e volver a usar, non? Mais non se está facendo. Este dato é interesante porque, como xa vimos, ten moitísimos metais, máis un telemóvel ten 100 veces máis ouro e 10 veces máis wolframio do que unha mina de alto teor. E que é unha mina de alto teor ou unha mina de alta lei? Pois é unha mina na que o mineral que ten valor comercial se atopa nunha gran proporción en contraposición á rocha encaixante e outros minerais que non teñen valor comercial, pero que tamén hai que extraer para chegar ao mineral que ten valor comercial, non? Pois unha mina que ten unha alta porcentaxe de mineral en cuestión que ten o valor comercial, pois un telemóvel ten aínda 100 veces máis ouro do que esa mina de alto teor e 10 veces máis wolframio do que esa mina de alto teor. Outro dato interesante: extraer cobre ou ouro do lixo electrónico é 13 veces máis económico do que extraelo de minas convencionais. Entón, por que non se está a facer? Na Unión Europea, en 2020, había máis de 500 millóns de telemóveis non usados almacenados nas casas. Estou segura tamén que moitos dos que estamos aquí, eu a primeira, temos telemóveis no caixón que non usamos, pero que tampouco levamos a ningún sitio. En fin, é que tampouco se está reciclando, non? O valor do ouro, da prata, do platino, do paladio e do cobre recuperáveis deses telemóveis é de 1.300 millóns de euros. Mais, a pesar de todo isto, de toda esta cantidade de metais que hai nos teléfonos e que se poderían reciclar e reutilizar, a pesar disto, 9 de cada 10 teléfonos móviles son incinerados, queimados ou enterrados en vertedeiros. Co problema que iso, ademais, acarrea, non? Despois de contaminación das augas, etc. Mais a digitalización non só son os aparellos que usamos, os telemóveis, os computadores, necesitamos tamén unhas redes de telecomunicación para comunicarnos, que se encarguen dos datos que necesitamos, non? Para mirar o internet e todas estas cousas. Entón, estímase que as redes TIC absorben o 10% da produción eléctrica. E a previsión é de que absorban até o 50% da produción eléctrica en 2030. O sector digital é o responsável do 4% das emisións de CO2, é dicir, moi por riba máis incluso do que todo o sector da aviación. O 80% do tráfico de datos nas redes é para vídeo, é dicir, para que usamos internet, non? Pois o 80% do tráfico de datos é para vídeo, a maior parte para entretemento e calcúlase que un 15% para pornografía. É dicir, a crise da COVID trouxo consigo pois que non nos podíamos deslocar, que non nos podíamos mover, empezámonos a comunicar, non, a través do computador, a través das redes, as aulas virtuais ou como esta mesma conferencia, non? Que digamos que era necesario, non, continuar coa vida e máis non nos podíamos deslocar, máis a maioría dos datos que usamos é para entreternos, para ver vídeos, para ver o Netflix, para estas cousas, non? A Internet das cousas tamén, Internet of Things, que é conectando casas, vilas, cidades, oficinas e apeiros, que todo o que temos na casa estexa conectado a Internet, e que a neveira nos encargue o brick de leite cando xa non nos queda, estas cousas. Que implica? Pois implica estender estas redes, non? Estas redes TIC. Entón, a máis alto espectro de radiofrecuencia, necesítanse máis repetidores, máis satélites e tamén cos conseguintes problemas que iso acarrea e dos que non imos falar hoxe aquí, non? Mas a pregunta filosófica, si queredes, é se a digitalización soluciona os nosos problemas. Estamos vendo que, bon, o da mobilidade, pois sí, non? Mas soluciona todos os nosos problemas ou só cría novas necesidades? A segunda das tendencias dese Green Deal son as renováveis. Todos sabemos que o caos climático nos obrigou a descarbonizar, non? A prescindir da combustión de combustibles fósils, pois para a xeración de enerxía, para o aquecimento, para os vehículos. Mais, cos padróns actuais que temos de consumo e de crecemento, e prescindindo dos combustibles fóseis, habería que multiplicar por 4 a produción actual que non se sustenta neses combustibles fósiles. É dicir, ninguén quere unha central nuclear, estánse cerrando centrais nucleares, mais se prescindimos das fósiles, había que multiplicar por 4. Esas centrais nucleares. Entón, 900 novas centrais nucleares, construir 13.000 novas megabarraxes hidroeléctricas, non minicentrais, senón megabarraxes. 70.000 novos megaparques eólicos, que, bon, na Galiza tamén xa estamos vivindo ahora unha ondanada de eólicos que nos queren chantar por todas partes, non? E 74.000 novas megagranxas solares. Mais todo isto a que prezo, non? Vamos a falar tamén da solar. A solar é unha das renováveis máis intensivas en metais, só por detrás da eólica mariña. A solar consome o 18% da produción anual de prata. E calcúlase un aumento de 480 xigavatios, non megavatios, en 2018 a 8.000 xigavatios en 2050. Cual tamén é o problema desta enerxía, da enerxía solar? Pois que a vida útil das instalacións é relativamente curta, de 25 anos. Unha granxa solar precisa por cada megavatio de capacidade 162,5 toneladas de ferro, 16 toneladas, 1000 kilos de aluminio, 2,2 toneladas de cobre, 2 toneladas de aço, de aceiro, 0,55 toneladas de cromo, 0,5 toneladas de manganeso, 0,46 toneladas de estaño, 0,23 toneladas de níquel, 0,16 toneladas de zinco, etc. Nese etc. incluiríanse outros minerais que serían en cuantidades moito máis baixas que o zinc, máis que tendo en conta que para unha granxa solar de tamaño medio de 84 megavatios, como esta que temos na fotografía, precisaríanse, é dicir, si por cada megavatio de capacidade necesitábamos todas esas toneladas, etcétera, e outros materiais en menores cuantidades, para unha granxa solar de tamaño medio e de produción de 84 megavatios, similar a esta, precisaríanse, ademais de multiplicar por 84 todos estes datos, pois 4,2 toneladas de molibdeno, 3,92 toneladas de prata, e aquí vemos o dato de que se consome máis do 18% da produción anual de prata, 1,78 toneladas de chumbo, 530 kilos de titanio, 390 kilos de telurio, etc. A demanda de neodimio e disprosio aumentou 700% e 2600% respectivamente para cada un destes minerais por cada parque eólico. E a Unión Europea prevé aumentar 25 veces a produción eólica marítima até 2050, é dicir, colocar no mar 80.000 turbinas, para unha previsión mundial de 1.400 xigavatios. O mesmo problema que a solar é que a eólica tamén ten unha vida útil de 25 anos, relativamente curta. Como non se está tampouco reaproveitando e reciclando ningún dos seus componentes, o que se fai moitas veces é enterrar. Aquí vemos enterrar as aspas neste caso, non?, como vemos nesta foto. A eólica precisa por cada megavatio de capacidade 22, por cada megavatio, 22 toneladas de ferro, 2 toneladas de aluminio, 2,7 toneladas de cobre, 126 toneladas de aceiro, 0,1 toneladas de níquel e 0,1 toneladas de neodimio. Mas cual é o problema tamén das renováveis? Que claro, nós cando no inverno lle damos duro á calefacción, cos combustibles fóseis, pois hai que queimar máis, queimas máis carbón, queimas máis petróleo e tes o aquecimento. Pero as renováveis funcionan, neste caso, co aire, non co vento e co sol. E non sempre fai o mesmo vento, nin sempre fai o mesmo sol. Entón, quere dicir que hai flutuacións estacionais que requiren capacidade de almacenamento de enerxía, é dicir, lugares con baterías que almacenen enerxía extra para estes momentos nos que non hai vento ou sol, non? Entón, só para garantir un período de 4 semanas no inverno, é dicir, un mes de inverno, no que haxa pouca produción solar e pouca produción eólica, precisaríanse 6 millóns de estacións de almacenamento de 100 megavatios cada unha. Aquí nesta foto tendes unha estación de almacenamento de tamaño medio en Australia, que é a Hornsdale Power Reserve, que é de Tesla. Pois imaginadevos que aquí, para garantir un mes no inverno con pouca luz, pouco vento, necesitaríamos 6 millóns de estacións de almacenamento como estas. Estas estacións, usando como referencia esta da foto, precisarían 8 millóns de toneladas de cobre, 4 millóns de toneladas de aluminio, 7,4 millóns de toneladas de níquel, antes estábamos falando sempre de toneladas, pero xa son millóns de toneladas, 1,3 millóns de toneladas de cobalto, 1 millón de toneladas de litio e 10,7 millóns de toneladas de grafito. Entón parece que estamos moi dispostos a aceptar as renováveis, parece que é maravilloso, que agora sube o gasoil e acábase o petróleo, non pasa nada, vamos de cara ás renováveis, que é todo moi verde, é moi sustentável, mas renováveis para facer o qué? Só o 10% da produción eléctrica pérdese nas redes de transmisión e de distribución. En algúns países as perdas supoñen hasta o 50% de enerxía producida. Dadevos conta na Galicia que producimos máis enerxía da que consumimos, non? De toda para que se manda para Madrid, pois o 10% da produción pérdese nesa rede de transmisión. O 10% do consumo doméstico débese ás perdas de espera, é dicir, a esas luces vermellas que vemos nos aparellos, non? E que supoñen ademais o 1% das emisións globais de dióxido de carbono. O 10% do consumo global de electricidade é para aire acondicionado, que ao mellor pois este 10% podíamolo aforrar pois aplicando melloras de aquecimento, non? Nas vivendas, nos edificios, etc. E tamén as perdas de conversión de corrente alterna para continua, que é a que necesitan os computadores para carregar os telemóveis, etc., pois estas perdas de conversión son do 20%. E que tamén se podería solucionar ao mellor pois tendo nas casas pois enchufes onde directamente tes continua, outros onde directamente tes alterna, non? E a terceira tendencia que establecía este Green Deal, non? O Pacto Europeo, son os vehículos eléctricos. Estímase que hai no mundo 14.000 millóns de vehículos e que electrificalos, puñelos todos eléctricos, requeriría 339 millóns de toneladas de baterías de ión litio. A partir de agora voume referir sempre a baterías de ión litio porque, digamos que son as máis utilizadas, non? Aínda que hai outras, mas son as máis extendidas. E son os datos só para baterías de ión litio. Entón, só na Europa, substituir 260 millóns de vehículos precisaría 65 millóns de toneladas de baterías que por súa vez teñen un montón de materiais, de minerais. Calcúlase que electrificar o tránsito marítimo, que basicamente é do que depende hoxe todo o comercio internacional, calcúlase que uns 100.000 buques, pois electrificar eses buques implicaría 451 millóns de toneladas de baterías. É dicir, en total, excluindo convoios, avións e as baterías que se usarían para almacenamento, estamos falando de 790 millóns de toneladas de baterías de ión litio. E que precisan esas baterías? Ben, vemos aquí a batería, non é as plaquiñas que van colocadas nos carros, pois 790 millóns de toneladas de baterías para electrificar todos eses carros precisarían, porque non só as baterías non só levan litio, levan outros minerais, 134,3 millóns de toneladas de cobre, 63,2 millóns de toneladas de aluminio, 120 millóns de toneladas de níquel, 22 millóns de toneladas de cobalto, 17,1 millóns de toneladas de litio e 173,8 millóns de toneladas de grafito. Só para baterías, é dicir, non estamos contando os metais necesarios para construir os vehículos ou os buques, que tamén fan falta, nin os necesarios para construir as instalacións de produción e de almacenamento de enerxía como as que vos enseñei antes de Australia. Non estamos a contar esas instalacións para carregar esas baterías, nin tampouco estamos contando con que hai que ter baterías de recambio, porque as baterías vanse estragar moito antes cos vehículos, nin as baterías necesarias para outros apeiros, non para outros aparellos, computadores, tablets ou os teléfonos. O problema de todo isto de electrificar tantísimos carros sería que faríanos falta moitísimo mineral, non? Entón, a demanda de metais para vehículos eléctricos para algúns minerais excede as reservas mundiais, como é o caso do níquel, que se estima que hai 90 millóns de toneladas de reservas fronte aos 120 millóns de toneladas que se precisarían, e o cobalto. Cuxas reservas son de 3,6 millóns de toneladas fronte aos 22 millóns de toneladas que se necesitarían. Xa falando do litio, esgotaríase por completo e para sempre as súas reservas. Que máis implica electrificar todos estes vehículos? Pois implica extraer máis cobre nos próximos 30 anos do que nos últimos 7.000. É dicir, tardamos 7.000 anos en minar o 50% do cobre do mundo. Sacamos para fora a metade do cobre que hai no mundo en 7.000 anos. E acabaremos co outro 50% en só 30 anos. Queremos os vehículos eléctricos, mais para facer o qué? Pois os carros eléctricos gastan a maior parte da súa enerxía, bon, igual que os convencionais de agora, non? Movendo 1 ou 2 toneladas do seu propio peso e para mover entre 1 ou 2 persoas. A maior parte dos desplazamentos en carro son para distancias curtas que se poderían facer a pé ou en bicicleta. E isto é un dato curioso. Os carros, incluindo os eléctricos, pasan o 95% do seu tempo estacionados, é dicir, sin se mover. E calcúlase que o custo da conxestión do tránsito, é dicir, o tempo que estamos parados nun atasco, é de entre o 2 e o 5% do Produto Interior Bruto anual. E que o 70% das familias que posúen un carro, é dicir, 700 millóns de unidades domésticas, sairían gañando en sistemas de compartillamentos de carro. Cal é a idea? A pesar de todo, queremos os vehículos, queremos as enerxías renováveis, mas cal é o panorama? Pois temos a este señor que é Simon Michaux, que forma parte do Instituto Xeolóxico Mineiro de Finlandia, que en principio non se pode sospeitar que sexa nin ecoloxista, nin que estexa en contra da minería, nin do extractivismo, non? Pois este señor di: "Pensamos que imos reemplazar un sistema industrial complexo que tardou máis de un século en construírse utilizando a fonte de enerxía máis caloríficamente densa que o mundo coñeceu nunca, é dicir, o petróleo. Barato e en cantidades abundantes, con crédito financiero ao noso dispor e recursos minerais ilimitados. Pois pensamos que imos reemplazar este sistema xustamente no momento en que temos enerxía moi cara, un sistema financiero fráxil e saturado con deuda. Non temos suficientes minerais e hai unha poboación humana sen precedentes a vivir nun medio ambiente en deterioro." Tamén Janez Potočnik, co-presidente do Painel Internacional de Recursos, xa no 2018 apuntaba que a escaseza de recursos non será o que faga cambiar o comportamento das persoas. O que vai facer mudar o comportamento da xente son as consecuencias ambientais e para a saúde que está a causar este consumo excesivo e irresponsable dos recursos. Porque, claro, extraer estes recursos ten uns custos, non? E uns impactos. E cuáles son os impactos da mineración? Pois a mineración é unha das industrias máis contaminantes e mortíferas no planeta. Contribúe de forma neta á mudanza climática e á destrucción ambiental. É unha das actividades con máis corrupción asociada en todo o mundo. E aquí falo por experiencia propia, podemos pensar que aquí non existe esa corrupción, e aquí hai corrupción e connivencia total das administracións coas empresas mineiras. 150 empresas mineiras controlan o 90% da extracción global, é dicir, 150 empresas mineiras controlan prácticamente toda a extracción do mundo. E a oposición á mineración, todos sabemos que en moitos países se soluciona con asasinatos. En 2019 foron asasinados máis de 200 defensores ambientais, a maioría deles en conflitos mineiros. Podemos pensar, e de feito aquí non pasa, non hai asasinatos a defensores ambientais, mas sí que aquí as empresas, digamos que fan unha contrainsurxencia suave, non? É unha enxeñería social coa xente do lugar e cos opositores á minería que é, bon, que é realmente destructiva tamén, non? Tamén se fala de que ali onde hai, nos lugares onde teñen, pois non podemos dicir boa sorte, sino a má sorte de posuir eses recursos, fálase da maldición dos recursos, non? Porque en moitos lugares dispor destes recursos o que provoca é a prolongación e a vulnerabilidade ás guerras, a inestabilidade política e a mala gobernanza, non, derivada tamén precisamente desta corrupción. Os impactos da mineración tamén convirten as terras de povos indíxenas e comunidades locais en zonas de sacrificio, a través, pois, das expropiacións ou dos desaloxamentos. Non, pois en nome do progreso tes que ir da túa casa, tes que abandonar a túa aldea e todo o que ali tes. Non, pois pasou na India que 2,55 millóns de persoas foron deslocadas por minas entre 1950 e 1990. É dicir, case a poboación total da Galiza tivo que marchar para outro lado por causa da actividade mineira, non, do extractivismo. E todos coñecemos os abusos da man de obra, non? En 2020, máis dun millón de crianzas traballando en minas e asasinatos en movimentos sindicais. Vale, e vamos falar quais son, digamos, os impactos máis visibles, non, da actividade extractiva. Empezamos polas presas de residuos. Todos sabemos que últimamente, bon, en 2019 foi moi sonada de Brumadinho, que saiu nos medios, e aínda hai pouco tamén reventou outra presa no Brasil, mas esta, por algún motivo, intentou taparse, que non saíse nos medios. Pois en 2019 a de Brumadinho no Brasil saldouse con 250 mortos, con unha cidade devastada, con 12 millóns de metros cúbicos de lodos vertidos e con 300 kilómetros de ríos contaminados. Uns anos antes, en Mariana, tamén no Brasil, a mesma empresa, a Vale, unha presa desta empresa, que rompeu, provocou 19 mortos, 43,7 millóns de metros cúbicos de lodos e 650 kilómetros de ríos contaminados, que foron parar, como vemos nesta fotografía, ao Océano Atlántico. Tamén en 2014, en Mount Polley, en Canadá, pois vertéronse 21 millóns de metros cúbicos pola falla dunha presa, non? Mas podemos pensar que isto non pasa aquí, que isto é América e tal. Mas Europa é a segunda rexión con máis fallas de depósitos de residuos. E só por citar algúns dos máis sonados, todos nos lembramos de Aznalcóllar no ano 98, a de Baia Mare en Rumanía, ou, por exemplo, a de Talvivara en 2012 na Finlandia, que tamén podemos ter a Finlandia como exemplo de moitas cousas, pois aí tamén as presas rompen, ou Cobre Las Cruces en 2019 e temos aí en Huelva Río Tinto, que non sabemos o que vai pasar. Tamén na Galiza temos rexistro de roturas de presas, como por exemplo a Piquito, que contaminou o río Xubia até chegar á ría de Ferrol no ano 55, a de Presqueiras no ano 59, onde agora se quere abrir unha mina de litio, a de San Fins, que é a que me toca a min de perto, que rompeu no 1960, Monteneme no 2014, e Alcoa, que temos aí na Mariña, e que tamén vai ser a crónica dun desastre anunciado. Non? Segundo un informe de 2020, Safety First, no que tamén participou Montescola, as presas de residuos mineiros están fallando con máis frecuencia e gravidade. A redución da lei das minas, é dicir, cada vez as minas xa se explotaron as que tiñan, digamos, o material de valor comercial, as que o tiñan en maior proporción xa foron explotadas, entón cada vez van quedando minas onde custa máis extraer ese mineral, pois a redución da lei das minas implica duplicar o volumen de lodos por cada unidade de mineral. É algo fácil de entender, non? Ao haber menos concentración do mineral con valor, pois hai que mover máis rocha, hai que mover máis minerais que non teñen valor comercial e desbotalos, claro, entón presas máis amplias e zonas máis amplias para albergar todos eses residuos, non? A concentración do cobre nas minas reduciuse desde 1,8% no ano 1933 hasta o 0,5% na última década. E que implica que agora as minas xa non teñen tanta lei, xa non teñen eses minerais tan concentrados? Pois implica máis volumen de materiais movidos, implica máis enerxía para sacar eses minerais, para procesalos, máis impactos ambientais e presas máis grandes. En Chile, a redución das leis entre 2001 e 2017 implicou un aumento de 130% no consumo do combustible e o aumento do 32% na electricidade por cada unidade de cobre. A ONU, no panel internacional de recursos en 2011, dicía que hoxe, daquela en 2011, dependendo do metal en cuestión, fai falta mover tres veces máis materiais para extraer a mesma cantidade de mineral do que fai un século, non? Coas correspondentes implicacións na afectación do territorio, na contaminación das augas e no consumo enerxético, que é o que acabamos de falar. E cual é a consecuencia de todo isto? Pois a mineración no 2018 implicaba o 10% das emisións de gases de efeito estufa no sector de enerxía, no de efeito invernadeiro. O European Environmental Bureau en 2019 dicía: "É necesaria máis enerxía para extraer máis minerais". Isto é o conto da pescadilla que se morde a cola, non? Necesitamos máis enerxía para extraer máis minerais que necesitamos para construir máis infraestructuras de produción de enerxía. Esa enerxía en parte é necesaria para proporcionar a enerxía adicional que nos fai falta para extraer máis minerais e así sucesivamente, non? O crecemento verde falou moito do desacoplamento, que se basea no mito de que a eficiencia tecnolóxica vai permitir que dispoñamos de cada vez máis bens e servicios cun impacto ambiental moi escaso. Estamos vendo que non, que cada vez o impacto é moito maior. Non? Vale, outro problema dos impactos da minería son as drenaxes ácidas de mina. Seguro que moi pouca xente aquí escoitou falar algunha vez do que son as drenaxes ácidas de mina, non? É un problema de contaminación que se debe a disolución dos metais pesados que hai nas rochas e que acidifican moito a auga, non? O remover as rochas para extraer os minerais, eses minerais quedan expostos á intemperie, á auga e ao oxígeno, e disólvense de maneira que acidifican as augas. A ONU considera as drenaxes ácidas de mina, e fixádevos que é algo do que non oímos falar e que, de feito, en moitos proxectos mineiros nin sequera se teñen en conta moitas veces, pois a ONU considera que as drenaxes ácidas de mina son o segundo maior problema ambiental global despois da crise climática. Metais pesados, estamos falando, pois, do arsénico, do mercurio, do chumbo, do cadmio, que ademais son metais bioacumulables, é dicir, unha vez que entran no noso corpo non se eliminan. E os ríos Tinto e o Diel, o de Huelva, que son o que vemos na foto, contribúen co 37% do zinc e co 15% do cobre que todos os ríos do planeta verten aos mares e océanos do mundo. É dicir, do que verten todos os ríos do mundo aos mares e océanos, só o Tinto e o Diel, que son uns regatos, contribúen só eles co 37% do zinc e co 15% do cobre. A contaminación por metais pesados é responsable da acumulación de mercurio, cadmio e chumbo no peixe. Todos sabemos que hai especies que non se poden comer, no Mediterráneo tamén, por acumulacións de metais pesados, e que incluso son prexudiciais, bueno, pois para crianzas, para mulleres grávidas, non? Ademais, téñense constatado doenzas graves en persoas que viven pois, en poboados mineiros, non? Ou en sitios contaminados polas drenaxes ácidas de mina. Por exemplo, en Sierra Minera de Cartagena, en Murcia, as crianzas presentan elevados níveis de mercurio, de chumbo, de arsénico e de outros metais pesados no seu corpo. Temos aquí á dereita unha foto da presa de residuos mineiros que está en San Fins, que é a mina que está prácticamente ao lado da miña casa, e vemos como escoan, bon, non os metais pesados, mas sí o óxido de ferro neste caso, que é o que se ve, e eses metais pesados son os que dese río a 7 quilómetros acaban na ría de Noia. É dicir, desta presa á ría de Muros Noia hai 7 quilómetros. Ben, pois nun análise de estudos de impacto ambiental en 2006 concluíuse que quase todas as minas ignoraban ou subestimaban o problema das drenaxes ácidas de mina nos seus estudos de impacto ambiental, non? Que é o que vos comentaba antes. É un problema sistemáticamente ignorado polas administracións, incluso eminencias das universidades din que toda esa contaminación é natural, que as rochas contaminan así e que non é por andar a remover aí nas pedras, sino que as pedras contaminan de por sí. E isto dino Entón, na Galiza temos a contaminación constante en Touro, que onde houbo unha mina de cobre, que verte na ría da Arousa, en San Fins, como esta da foto, que verte na ría de Noia, Varilongo no río Xallas, ou Monteneme na costa de Bergantiños. Falábamos antes da zona de sacrificio, comentábamos o caso da India, non? Que se desplazaron todas estas persoas por causa de sacar ali minerais. Ben, pois este mapa que vedes aquí apareceu en setembro do 2020 nunha comunicación, o mapa de abaixo, nunha comunicación sobre materias primas críticas da Comisión Europea, e que en el vemos tamén aí na Galiza, o que pasa que faltan puntiños, inclúe depósitos de litio, de Presqueiras, que falábamos antes, de Doade, A Lama, Covelo, Avión, Forcarei, depósitos de níquel, cobre e cobalto en Santa Comba, as minas de estaño e wolframio en San Fins, en Lousame, Varilongo en Santa Comba, Barxas na Gudiña, Valtreixal, etc., de coltan na Penouta, en Viana do Bolo, o proxecto de Touro que se quere reabrir de cobre ao leste de Compostela, de terras raras na Serra do Galiñeiro, que tamén sae así unha e outra vez, e o de ouro en Corcoesto e Salave, non? Entón, vai ser a Galiza zona de sacrificio por quereren abrir todas estas minas. Todo moi negativo, todo o que implica este crecemento desmesurado, todo o que implica en termos de recursos o extractivismo, mas hai alternativas ao extractivismo? Pois o extractivismo non só implica extraer recursos naturais dos ecosistemas para convertelos en mercadorías e en residuos, senón que tamén extrae a forza de traballo da sociedade sen unha compensación xusta. Extrae a máis valía criada polas traballadoras para beneficiar o accionariado desas mineiras. Extrae recursos públicos e subsidios. Temos constancia de que reciben moitas e moito diñeiro en axudas estas empresas para maximizar o lucro e externalizar as negatividades ambientais. E, como todos sabemos, extrae recursos do sur global e zonas periféricas para as consumir no norte global e nas rexións máis ricas, deixando as negatividades e os impactos detrás. E frente ao extractivismo, dicía Kenneth Boulding en 1966 que había que facer unha economía da nave terra, non? Frente ao extractivismo da economía do vaqueiro, cunha lógica de explotación limitada que arrasa con todo, non? Supremacista, pois, que había que facer unha economía da nave terra. Ver a Terra como unha nave, non? Como unha nave espacial única, sen reservas ilimitadas de nada, como así é, tanto para extraer como almacenar os residuos que se xeran, e, por tanto, os humanos temos que encontrar o noso lugar nese sistema ecolóxico cíclico. Seguramente oístes falar moitas veces do decrecimento, o post-decrecimento, como alternativa, non, para conquistar a xustiza social e ambiental na nave Terra. Téñense feito moitas propostas de decrecimento, mas imos aquí citar as oito R's do ciclo do decrecimento de Serge Latouche, que seguramente moitos de vos coñecedes. Como son: reavaliar o que é importante, reconceituar nocións como riqueza, pobreza, valor, carencia, abundancia, reestruturar a estrutura productiva e relacións sociais de acordo con novos valores, redistribuir a riqueza e o acceso aos recursos entre o norte e o sur e entre clases, xeracións e individuos. Relocalizar a produción e o consumo. Teremos que pensar, pois, si está ben, non, que estexa todo na China e que todo veña por mar e que estea todo localizado ali, ali queda toda o lixo. Reducir a produción e o consumo, especialmente dos bens e servicios con pouco valor de uso e elevado impacto ambiental. Reparar e reutilizar os produtos e reciclar os residuos. Hai países nos que desgravan a declaración da renda, pois reparar os electrodomésticos, non? Isto desgravan, é algo que se debería de estar a promover, non? E reciclar os residuos. Ben, mentres deixemos que sigan abrindo minas, non se vai tomar a serio a reciclaxe, non? Isto de sacarlle de novo, sacar os metais dos telemóveis, todos eses minerais que conteñen, non se vai tomar a serio iso mentres permitamos que se sigan abrindo minas e se siga quitando mineral de aí, non? Entón, A reciclaxe non vai ser un feito mentres sigamos permitando que furen todo o territorio. Non? Entón, pois, nesta hora teremos que escoller, sabendo o momento no que estamos e o que se nos ven en riba, cual camiño escoller, non? Se o do crecimento económico, o da extracción dos recursos, que son limitados, o da contaminación, o da perda de biodiversidade, e basicamente, como dicíamos ao inicio, que a nosa civilización, digamos, sufra un colapso catastrófico, ou o camiño da suficiencia, non? Do bo vivir e en acorde cos recursos que ten a terra, non? Cos recursos limitados e sabendo usar isto, pois, digamos, con sentido común. En ningún momento nos poñen como alternativa a alternativa de decrecer, non? Do poscrecemento non é para os gobernantes unha alternativa. Entón, a alternativa é, pois vámoslo sustituir con enerxías verdes, renovables, que parece que non contaminan, que é todo que pos aí un poste, que parece que está feito non sei de que, de aire, non se di todos estes datos, non, do que consumen. Entón, por que o poñen como alternativa? Porque a idea é seguir crecendo. Entón, se seguimos crecendo, temos que seguir extraendo minerais da terra, temos que seguir acabando cos recursos da terra, non? Cual é a alternativa? Pois a alternativa é, hoxe en día, temos, por moito que haxa xente que non lle guste, digamos, temos que volver a economía do rural, non? Das nosas aboas, das nosas bisaboas, onde tiñan a economía do aproveitamento do porco, non? Do porco aproveitase todo e nada se tira. Pois hoxe en día non se aproveita nada, todo se tira. Pois temos que volver a economía do porco, de aproveitar todo. Entón, o que non podemos é pensar en que imos seguir crecendo, crecendo a costa duns recursos que están chegando ao seu límite e que se acaban, non? O que pasa que, claro, pois, os políticos, os gobernantes, as grandes empresas extractivistas non nos van a sacar na tele que tes que deixar de consumir, porque non é o que queren. A alternativa, pois, é seguir consumindo e seguir rematando cos recursos da terra, non?